páxina de saúde para falar dun destes temas que moitas veces pode resultar ata tabú, pero que afecta a moitas persoas, homes e mulleres, sobre todo de determinada idade. Falamos da incontinencia de ouriños. Incontinencia urinaria. Sí, teño. Ás veces pasan, non. Soy diabética e tamén me pasa. Todo un tratamento deso. De momento non, non? Pode ir de chejar, Yo no retengo la orina. Yo estornudo y no retengo. Cada vez que salgo, mirando a ver dónde puedo ir para ir al baño. Non estou así moi apretada e cando me suele pasar eso. Te limita la vida en ese sentido. Cuando las personas le hacen cesárea, las mujeres más que todo quedan sensibles en esa parte. Para min é que foi o coller pesos. Foi agora cando foi da menopausia. Si un día hai ejercicios para poder corregir un pouco ese problemilla. Tomo pastillas para eso, pero... Hipopresivos. Apretar y flojar. Apretar e afrouxar, din aí na rúa, que tal, Héctor? Ahora nos dirá se eficaz ou non, porque o dato chamoume muitísima atención. Unha de cada 3 persoas sofre en silencio, porque estas cousas, a verdade, é que se sofre normalmente en silencio, incontinencia, Sí, é así, a verdade é que a xente nova non tanto, pero xa a partir dunha idade, pois... A partir de que idade? Mais ou menos a partir dos 65, 70, 75 anos. De feito, calcúlase que o 75% das persoas de máis de 75 anos sufren esa incontinencia urinaria que, como decimos ás veces, non se lle dá importancia, ás veces en silencio, sí que é certo que merman un pouco a calidade de vida, pero hai tamén un pouco unha cousa cultural que o de, bueno, é así, pas cumprindo anos é o que toca, pero non é o que toca, podemos solucionalo e imos explicalo. Pois imos explicalo porque, para empezar, non todas as incontinencias son iguais, non? Claro, hai distintos tipos, porque sí é certo que hai como 5 ou 6 tipos, pero as máis frecuentes son 3. Son 3 e son as que imos explicar. A primeira delas é esa incontinencia urinaria que vemos aquí de esforzo. En que consiste eso? Bueno, pois nós temos a vexiga, que teño aquí un globo para disimular como se fora a vexiga, témola por aquí, pero é como un globo. Vale, temos esta vexiga chea de ouriños. Que o que ocorre na incontinencia de esforzo? Que cando nos saltamos, cando nos rimos, cando nos, por exemplo, temos algo de estrinximento e apretamos un pouquiño máis, cando aumenta esa presión sobre a vexiga, que o que ocorre? Que imos perdendo. Pouquiño a pouco vaise perdendo cada vez que aumenta a presión. Claro. Sen control, porque perdemos o control sobre a vexiga, pero cada vez que aumenta ese esforzo, cada vez que nos rimos, cada vez que tusimos, cada vez que tal, vamos perdendo un pouquiño. Entón, claro, vamos perdendo esas gotiñas, ese chorriño que escapa e que, ao final, pois, vaise notando, pero sí que é certo que é o que ocorre na de esforzo. Temos a outra, que é a de urxencia. Que é o que ocorre neste tipo de incontinencia? Pois que nós temos a vexiga, unha vexiga chea de ouriños, e que o que ocorre? Que a diferencia da de esforzo dá igual que nos esteamos saltando, que esteamos tusindo, senón que de repente estamos tan tranquilos como agora vendo o termómetro e de repente dame as ganas, teño que ir, e que ménxome, teño que ir ao baño, e que o que ocorre? Baixa de golpe, vacíase de golpe toda a vexiga. Non é que escapen chorriños, gotiñas, senón que de golpe vacíase, perdemos ese control e se non cheguei a tempo, vaciouse todo e abriron as comportas e vaciou a vexiga inteira. E logo temos outro terceiro tipo que é o máis común tamén, o de desbordamento, que aquí ocorre porque a vexiga non se vacía de todo. É dicir, nos imos ao baño, non conseguimos vaciar de todo a vexiga, queda como mediada, entón o que vai pasando é que ao longo do día vamos como perdendo pouquiño a pouco. Vai como, independentemente de que fagamos esforzos ou non, vai goteando de vez en cando lle dá, vai quendo unha gotiña, como unha goteira na casa que vai goteando pouco a pouco, casi de xeito continuado. Pois é o que ocorre neste tipo de incontinencia. Así que vemos que hai distintos tipos e unhas desencadenadas por unha cousa e outras por outra. Claro, o sea, que fai que se desencadenen estas incontinencias? É dicir, cales son os factores de risco? Pois mira, realmente todo isto se produce porque nos perdemos ese control sobre a vexiga. E por que a perdemos? Pois primeiro, porque é certo que o sexo influe moito. As mulleres teñen máis probabilidades de que lles ocorra algunha destes tres tipos de incontinencia urinaria. Tamén o avance dos anos. Pois realmente porque, nese caso, primeiro, porque hai un factor hormonal, a partir da menopausa xa hai un factor hormonal que tamén influe en que perdamos ese control sobre a vexiga, e logo tamén porque co paso dos anos vamos perdendo, igual que vamos perdendo vista ou vamos perdendo oído, tamén vamos perdendo ese control sobre as paredes da vexiga. Por eso é tan importante fortalecer sempre o champén
pélvico, homes e mulleres. Isto non é algo solo que teñen que facer as mulleres. Os homes tamén temos que fortalecer o chan pélvico. E logo tamén pois problemas de próstata, problemas neurolóxicos, algún tipo de demencia que tamén pode afectar nese control neurolóxico que temos sobre a vexiga. E que medicación ou que remedios que se pode facer? Porque claro, isto que nos está relatando Héctor é superlimitante. Claro, é que quita moita calidade de vida, porque ti pensa que ti saes da casa, pero claro, saes da casa sempre co medo a que hai un baño cerca para non de realmente que vacíe todo de golpe, ou para que esas perdas continuas para tratar de que, bueno, disimulalo para que ninguén que está ao teu redor vaya notando que ti... o cheiro, esa sensación. Efectivamente. Entón, é certo que no primeiro grao, que sería o grao leve, a solución que temos a máis clara son eses exercicios de Kegel, eso que consiste en fortalecer ese chan pélvico, e logo tamén evitar certos alimentos que temos por aquí, non quitalos de todo, pero sí é certo que evitalos algo, porque son irritantes. Diuréticos e irritantes. Son alimentos que irritan, por exemplo, temos aquí a pimienta, temos outros picantes que igual que pican o entrar, pican o sair. E tamén irritan esa vexiga e as paredes, todas as paredes do sistema urinario. Os cítricos, o tomate, o café, todo eso vai ir, se son sustancias irritantes que van provocar que teñamos un pouquiño máis de incontinencia. E diseches antes, Héctor, exercicios de Kegel, diseches para fortalecer, como era? O chan pélvico, exercicios de Kegel. Son ademais exercicios que podemos facer... Pero iso como é? Como vai? A ver. Pois estades na casa e tedes un minuto dedicádonos porque imos facer explicar como se fai ese exercicio. Se queres facémolo nós tamén aquí, porque podémolos facer neste momento. En que consiste? Bueno, pois nós estamos na casa agora mismo vendo o programa e mentalmente imos pensar que o que queremos é cortar o chorro dos ouriños. É dicir, estamos tranquilamente no sofá e imos facer ese control de imos apretar como se estiveremos cortando aí o chorro dos ouriños. Imos notar que cando apretamos tamén sube un pouco o cuiño, non? Así como que tamén apretas un pouco todo. Bueno, pois é normal. Aguantamos aí 10 segundos. Apretamos, aguantamos 10 segundos, estamos aí 10 segundos e soltamos. Isto temos que facer 10 veces. 10 veces. Coller, aguantar 10 segundos e soltar. 10 veces e facémolos unhas 3-4 veces o día, imos ter un chan pélvico forte como vinagre. Eso de verdad que é fácil, non? É moi sinxelo, é algo que podemos facer ademais no traballo, vendo a tele, esperando o bus, porque ninguén se vai dar conta de que estamos facendo este exercicio. Este exercicio, tanto en homes como en mulleres, é fundamental para ter ben fortalecido ese chan pélvico e cando chega o momento dos 65, 70, 75 anos, non ter este tipo de problemas e se xa os temos, fortalecelos para tratar de reducilos. Pois todos a por en práctica ese exercicio. Non sei se entraron algunhas preguntiñas de WhatsApp pro noso Héctor. Sí, dime que sí. Pois veña, imos aló a ver que nos consultades. Teño incontinencia dende que din a luz o meu fillo hai 15 anos. Esto a tempo de solucionalo? Claro, é que os partos vaxinais ao final acaban producindo tamén ese debilitamento do chan pélvico e moitas veces este tipo de incontinencias, que se escapa un chorriño, unhas gotiñas. Estou a tempo de solucionalo? Dende logo que sí. Isto non é algo de, bueno, é o que hai, tes que aguantar. Non, podemos solucionalo. Primeiro, con este tipo de exercicios que acabamos de explicar. Se non funcionan, hai medicación. En terceiro e último caso, se non funciona tampouco a medicación, hai incluso unha intervención cirúrxica. Así que nada de aguantar, nada de ocultalo, a consultalo e a fortalecer o chan pélvico. Claro que sí, que bo consello. Pois imos con máis preguntiñas para Héctor. A ver, é o mesmo usar compresas que os produtos específicos para perdas de ouriños? Pois sempre vai ser mellor de empregar produtos específicos. Primeiro, por qué? Porque ademais son produtos que empapan un pouquiño máis. A compresa realmente non está pensado para esas perdas de ouriñas. Entón, é moito mellor eses produtos específicos, que non é algo tampouco, non imos pensar neses que había antes, que eran enormes, que se notaban, que eran incómodos. Hainos moi útiles, moito máis pequenos, que absorben moi ben, que ademais camuflan tamén moi ben os olores. Entón, realmente, eu iría sempre a por ese tipo de productos específicos pensados para esas perdas de ouriños. Pois apuntamos aí apuntamos ese consello. Máis cuestións este breve. É bo ou malo o feito de cortar o chorro mexar? Isto facíase moito antes. Si é certo que se decía moito antes o de, bueno, cando esteas ouriñando, trata de cortar o chorro, aguantar, que o que estamos... Non escoitar isto nunca. Eran como os exercicios de Kegel versión inicial. Ahora temos os 2.0, que son a versión avanzada, e sabemos que é moito mellor facer eses exercicios de apretar, aguantar e soltar cando non estamos ouriñando que cando sí estamos ouriñando. Claro, pero a pregunta é se é bo ou malo.
pois non é recomendable, non é recomendable. É malo, é mellor cando imos a ouriñar, ouriñamos e logo xa o resto do día facemos ese exercicio de cortar o chorro que é un moi bo xeito de sin que ninguén o note estar fortalecendo os nosos músculos. Que simpáticas sempre estas cuestións, estes consellos, non, como de toda a vida. A ver, o meu fillo faise pis na cama. Isto tamén é incontinencia? É algo distinto. Si é certo que isto tamén é un problema, chamase enuresis nocturna e son eses escapes dos nenos a partir dos 5 anos. Hai nenos que con 7 anos todavía seguen mollando a cama e tamén moitas veces pois non se consulta, non se fala. É un problema, non é unha incontinencia como que estamos vendo agora, senón que ás veces é por un problema de control de esfínteres, ás veces por un problema de sono no que realmente non son quen de despertar pola noite para notar esas ganas de ouriñar. É un problema diferente, un problema que de verdade eu aconsello que se fale co pediatra, que se fale no centro de saúde, porque hai solucións para tratar de reeducar esa vexiga para evitar o neno, porque ao final o neno non vai dormir fora cos amigos, non quer ir de campamento, o limitante tamén. Limítalle moito tamén, non o fala no colexio por vergonza, entón ao final hai solucións tamén e non hai que calar as cousas. Bueno, pues eso nunca. Grazas, querido Héctor, sempre polos teus consellos.